estamos falando, e vistes un vídeo no rego de San Vicente, que puxen pozo de San Vicente. Contábamos que iba a volver máis acondicionado, porque o que estamos facendo de aquí para diante xa vai ser moi difícil, porque a ferventa do outro día hoxe xa é un pouco máis ancha. Claro, chove, os acuíferos vanse cargando de auga, e a cantidad vai ser máis, e quedounos pendiente facer cousas un tramo máis arriba. E hoxe paramos nesta segunda poza, que para diferenciala, non sei o nome, xa me apuntaron algún nome de como lle chamaban estes muiños que falaba outro día, e que están aquí á beira, que lle chamaban muiños do Castro. Oye, pode ser que sea certo, porque falan de existencia dun castro aquí arriba. E paramos nesta poza, que tamén o outro día levaba unha mexadiña de auga, e hoxe xa de categoría. Claro, eu vou facer algunha foto a ver se se aproveita algo do sitio e dos muiños que quedaron pendientes, que vades a alucinar os muiños que hai aquí. Que por aí arriba. Impresionante. Incluso tamén me comentaron de como unhas minas, dixeronme que de estaño, a ver se encontráramos as minas. Parece ser que se miran os huecos onde fixeron minería, xa fai moitísimos anos. Vamos ir a por aventura. Quen está aí detrás é a miña guía neste sitio, que realmente teme cagao de medo, porque jadea polas pedras, é unha barbaridade. Claro, ela é nova, e eu son vello. Entonces, Son Elena, sí, Elena, a de Santa Ana. a jadea de Piñeras. Vale, continuamos. Chao, Hasta logo. chao.